É que eu non sei. Vale. Abrir o xornal pola metade para sentir o compás dunha orquestra perfecta. A liberdade no intervalo dun café. Veciños desa xeración para que ninguén atopa pousada, chegamos ao xornalismo a bordo dunha incertidume sen billete de volta. Moito antes que o enderezo da facultade, xa marcaramos no mapa o 39 da Rúa Nova, un laboratorio de verdade o que lle imaginamos até o recendo. Namoramos do xornalismo que tecía cada asignatura e idealizamos a profesión polos seus nomes de pía. Agora pídesenos que pechemos en estrondo a porta atrás de nós, que nos conformemos con que unha dignidade en números vermellos sele o cerrollo con desdén. Ironía pouco sutil, por certo, que o casino no que xogue lle chame bolsa de valores. Pensan algúns, coitados, que el país Galicia son só fiestras adornadas con letras de molde corporativo. Non saben, non queren ver, que son unha vintena de nomes os que se enchen de razón. Mais ben mirado, non sorprende o errático pensar dos que moven os fíos. Sabemos, dinos números e non nós, que nunca andaron moi finos niso de administrar o valor. Ameaza a tormenta e queren deixarnos en acubillo, sen ese recuncho morro do mundo onde cheira papel e a verniz. Ao longo dunha mesa que vertebra fondas conversas, despréganse 9 razóns que xustifican a necesidade de non conformarse. 9 razóns con nomes e apelidos que traducen en tinta o seu compromiso. Probado o seu xornalismo xa non existe outro. Busquen un bolseiro que afirme o contrario e admitiremos que todo isto non ten sentido. Porque el país Galicia é un mestre feito de moitos mestres, o oasis dos que nunca se confundiron de inimigo, que diría o poeta. Referente por fora e familia por dentro, a forza de negro sobre branco sacode un mundo tinguido de gris. Basta preixar uns meses para comprender que a única equivocación sería non telo intentado. Porque non expiden noticias, contan historias, non perseguen fontes, escoitan persoas, proxectan luces que non espectáculo, ou proxectábanas, cando menos, ata que alguén as apagou a pedradas. E agora, ata custa saber cando é venres. Ainda as mordazas teñen fresca a saliva, por iso temos que aproveitala, recuperala como se fose un feudo de liberdade e extender polas academias de información que nós o presenciamos. Que o xornalismo non é un conto, que existe e ten as xanelas inmensas para escoitar a rúa. Ás veces chama aldraxado desde o lado institucional do teléfono e outras ten a forma dun sorriso que agradece que lle devolveran a dignidade. O xornalismo non é rifarse unha apertura, é saber escribir a 4 mans sobre un informe que chega a horas intempestivas, dunha anécdota revelar unha guerra sucia e, sobre todo, o xornalismo é ter o valor de contar o que queren que calemos. O medo ten corpo de tixeira, pero na redacción galega del País os papéis son de ferro. Na nosa condición de aprendices collémolos e colgámolos nas paredes para recordar sempre que a peor censura é a que nos autoimpoñemos. Resistímonos a pensar que o que vimos non foi de verdade, a aceptar que este oficio ten data de caducidade como se fose un produto. Teñen que saber que, igual que a democracia, para que o xornalismo funcione precisa de cartos. En tempo, o tempo que nos deron nesta redacción para saber atopar as persoas detrás dos números, para convencelas de que a realidade non existe se non se conta. Non consentiremos que nos digan que o mundo se construe en 3 liñas, nin que a verdadeira vocación é a de ser escravos. Despois de todo aprendido e de ver como acolleades entre as 8 páxinas as nosas historias, minúsculas aínda que ilusionantes, estamos preparadas para facervos unha advertencia. Mentres haxa xente disposta a facer xornalismo, haberá xente disposta a lelo. Pedímosvos que non vos rindades para que non nos castren o soño antes de que abramos os ollos. E como di unha canción de Pete Seeger, eu non quero os seus millóns, señor, eu non quero o seu anel de diamantes. O único que quero é o dereito a vivir, señor, e que me devolvan o meu traballo.